O pobre estorba e beneficia a partes iguais. Por un lado, constitúe un remanente de xente no paro que lle aporta ao que está en activo a sensación de ser sustituível. E por outro, estorba cando quere continuar camiño na procura dunha vida mellor. Resulta que o rico, digamos, Occidente, ten os cartos e a tecnoloxía para percorrer libremente calquera parte do mundo, tirar unhas fotos exotiquísimas ao lado dunhas favelas, sen que, por suposto, lle rouben o smartphone de última xeración ou o peluco, viaxar a Marte, abrir xacementos para a extracción e exportación de minerais, pescar nos caladoiros dos ninguén, cazar elefantes. No verán é cando se forma o lío, e non precisamente polos milleiros de ingleses e alemáns que chegan ás costas españolas. Alguén imaginaría que na Palma ou en Torrevieja se os recibise a paus? Porque eles tamén veñen e nos deixan sen after sun, sen cervexa fría, sen sitio para a toalla, sen asento nas terrazas, sen balcóns con vistas á piscina. Pero son ricos. A ollos dos que temos poucos, eles son ricos e recibímolos nos aeroportos, con palmas nos bares, sen restriccións COVID cando había por resto do mundo. Ai, pero pobre do que chega a estas costas pertencente de África. Porque entón, además de traernos o COVID no seu día, trae unha dúcia de enfermidades potenciais. Ven vendernos tenis e bolsas de imitación. Ou o de América Latina tamén terrible, porque casa con nosos maiores e saca os do sopor. Non pode ser. Inda que vayan aos bares e paguen as consumicións ou aos supermercados e paguen a compra, non se vale. Seguro que o fan pa despistar e logo, a mínima de cambio, tíranlle polo colar de perlas á señora vestida con traxe de tweed. Claro que sí, o problema é do que vive nos mundos de Yupi e pensa que non lle poden quitar o traballo, que non o fan porque non queren traballar. Todo o mundo sabe que, en realidade, eses veñen a España a cobrar os cheques de 400 euros que ten a administración guardados nas gavetas para eles, cos que, ademais de pagar o aluguer, eles pagan comida, luz, auga, roupa, transporte e unhas televisións de plasma que venden en Valencia. Non ten culpa ningunha que teñamos unha economía precaria para a que non se precisa titulación, nin que a élite fifí do Estado se conforme a base de rentistas parasitarios con pretensións que se colocan en bos postos de traballo con nomes en inglés, combinan camisas de cores pastel con náuticos de borla e agora veranean nun sitio ao que lle chaman San Senso. Nin os denominados pillos, aquel colectivo de profesionais que xiran arredor dos nosos políticos asesorándoos desinteresadamente nas licitacións públicas. Fai uns anos que vi na televisión unha reportaxe dun rapaz moreno que primeiro ia vestido de piloto e buscaba como ir ao aeroporto e logo era un rapaz normal vestido con camisola branca e vaqueiros que preguntaba pola mesma localización. Por suposto, ao piloto todo o mundo se lle parou e tratou de axudalo con amabilidade. Ao rapaz da camisola branca, bueno, intúese que o recomendaron a San Google Maps. A reportaxe cerraba co presentador dicindo que España non era racista, era clasista. Instalados, entón, nunha riqueza fráxil que convida ao rico e non lle serve auga ao pobre, non lle perdoa unha parte da poboación do mundo que ouse vir sen diñeiro. Ben para gastalo aquí, ben en forma de contrato precario de traballo para xeralo. Pobre do pobre, que non acerta nunca. En canto ao goberno, salvagarda da soberanía popular, o útil de ben incorrecto. Para Maquiavelo, pai da ciencia política moderna, a toma de decisións debe efectuarse segundo as circunstancias manden. O binomio correcto e útil, tan frecuente na altura como dilema moral inseparável na doutrina cristiá, Maquiavelo despacha cunha solución nítidamente práctica. Se é útil, é correcto. Segundo esta máxima maquiaveliana, ningunha decisión en política é boa ou mala. O criterio de bondade fixa o futuro. Así, as ordes tomadas nestes días contra os rapaces do cercado de Melilla son correctas en tanto que eficaces á hora de frear a entrada dos ninguén. Ao menos deses. Como conclusión, podemos extraer que po pobre sempre é noite e cando amence chove.